Pase o que pase e decido que decida a Audiencia Nacional, os partidarios da continuidade de Ence en Lourizán volverán mobilizarse. Comisións Obreiras convoca os pro vindeiro 16 de xullo, con independencia do que resolva o Alto Tribunal sobre a legalidade da prórroga ata 2073 concedida polo Goberno en funcións de Mariano Rajoy. Solicitamos el apoyo y participación de todos los ciudadanos de Pontevedra, porque las consecuencias del cierre de la actividad en Ence van más allá de la pérdida de los puestos de trabajo, por las repercusiones que tendría en la economía de la comarca. A marcha rematará as portas da antiga Casa do Concello poñendo o foco de novo no alcalde Lores, o que acusan de mentir cando fala dunha posible localización alternativa para Pasteira. Entenden que en toda Galicia o único lugar que reúne as condicións é onde está na actualidade. Tamén cargan de novo contra a Deputación de Pontevedra. Confían en que a Audiencia Nacional resolva o seu favor para poñer fin á persecución a que, segundo entenden, están sendo sometidos. Confiamos en que se haga justicia y que se nos dé la razón y poder poner fin al acoso al que estamos sometidos los trabajadores, especialmente por parte del Concello y la Diputación, los cuales están utilizando recursos públicos con el único objetivo de eliminar nuestros puestos de trabajo. Porque en Comisións Obreiras están confiados en que a Audiencia tome unha decisión favorable pros intereses dos traballadores, con todo creen que os xuíces xa están condicionados. Aquí se foron dando moitos pasos previos para tratar de condicionar a sentencia que ten que ser dictada pola Audiencia Nacional. O primeiro paso previo para condicionarla veu da man do Goberno de España cando decideu allanarse nestas causas e, polo tanto, non defender como tal goberno a prórroga da concesión. Tamén sospeitan que a mesa de diálogo que só se reuniu unha vez sirve só para reforzar a mensaxe dos detractores da pasteira. Se fai en Madrid con un obxectivo, precisamente con ese obxectivo de trasladarlle á Audiencia Nacional o mensaxe de que non pasa nada se hai unha sentencia que sexa desfavorable e que propicie o pecho de Ence, porque xa hai unha mesa de diálogo que vai ofrecer alternativas. Por outra manda, hoxe soubemos que as 13 persoas que asaltaron o Concello no marco dunha protesta a prol de Ence, 6 delas membros de comisións, foron citadas a declarar no xulgado o vindeiro 13 de setembro.